Nacional de Fútbol Profesional. O Deportivo da Coruña, segundo actualmente na clasificación. O Deportivo con 7+3. Aí está o conxunto que adestra Arsenio Iglesias, saltando nestes momentos ao terreo de xogo con Fran González, Francisco González, Fran, o seu capitán. Algúns incidentes antes do comezo do partido, como a ruptura dun cristal do autobús do Deportivo. Tres equipos galegos na primeira división: Celta, Deportivo e Compostela, que debe facer que os aficionados galegos disfruten dun magnífico ano, dun magnífica temporada futbolística. Empezaremos pola alineación do equipo local, do equipo que adestra Fernando Santos, o técnico pontevedrés que leva xa 6 temporadas velaí ao fronte deste equipo, facendo tamén historia, batendo récords auténticos, como é levar un equipo desde a terceira división ata a primeira. Na portería vai xogar Iru, co número 2 Galdames, co 3 Nacho, co 4 Toño Castro, co 5 Bellido, co 6 Tocornal, co 7 Abadía, co 8 Fabiano, co 9 Christensen, co 10 Pasí e co 11 Lecumberri. Aí temos o equipo titular tamén do Deportivo: Canales na portería, Boro co número 2, Nando co 3, Rivera co 4, Yuki co 5, Donato co 6, Recarte co 7, Xosé Ramón co 8, Julio Salinas co 9, Fran co 10 e Bebeto co número 11. Dous conxuntos de luxo e nos bancos da suplencia: Villena, Falagan, Bodelón, Moure e Paniagua por parte do Compostela, e Villarroya, Alduallen, Aldana, Manjarín e Kostadinov por fin convocado no banco do Deportivo. O búlgaro Kostadinov, que por primeira vez viaxou co conxunto de Arsenio Iglesias. A piques de comezar o partido, todo disposto xa. Primeira falta do partido, asubiada polo árbitro Navarro, polo tanto lanzamento a prol do Deportivo. Un Deportivo que ven de gañar 4-1, e sen luz estamos, non solamente vostedes nas súas casas, senón tamén nos aquí no Estadio San Lázaro. Apagón no estadio, e a ver se volve a luz dun momento a outro. Esperemos que sí. Polo de agora solamente hai luz, como ven vostedes nas bancadas. Os seareiros vemos, pero que se foi a luz das torretas. Por lo tanto, o cronómetro de Andrada Sasurmendi, que ten que estar detido cando aínda non ia transcorrido ningún minuto. O tempo que tardaría en recuperarse a luz de novo no campo serían 20 minutos, o tempo necesario para cargar, para que as lámparas do estadio puidesen estar pois o seu rendimento habitual, como estaban fai uns segundos antes do apagón que acabamos de ver. Pois poucas veces se dan estas anécdotas, e así comenzan os derbis, con sorpresa, con apagón. Aquí estamos cos presidentes dos dous equipos, co señor Caneda e o señor Rendoiro. Señor Caneda, este non podía empezar peor. No, este parte do espectáculo xa estaba previsto, non, aquí non hai nada improvisado. Señor Rendoiro, que pasa? Polo empezado o partido vais a luz, esperemos que veña a luz e que todo continúe polos cauces normales, non? Xa, a partir de agora vai a iluminar o xogo a alto nivel competitivo dos dous equipos, non? Imos a falar do partido, esperemos que veña a luz. Imos facer un pequeno pronóstico, xa que estamos aquí en pequena tertulia. Señor Caneda, un pronóstico para este partido. Bueno, eu quero que gane o Compostela, Augusto quere que gane o Deportivo. É difícil dar un pronóstico, máximo cando hai unha tensión e hai unhas ganas de gañar o partido, porque non é un partido normal, aunque a xente diga que é un partido normal, é un partido dunha rivalidade que, aunque moita xente, moitos xogadores xa estén de volta, para nós é unha rivalidade sana, pero é a primeira vez, entonces influye máis quizás en nós que no Deportivo, non? Señor Rendoiro, falabas estos días que, bueno, que un derbi Compostela Deportivo non é o mesmo que un derbi Celta Deportivo. Vostede que opina? No, en realidad eu penso que en este momento o pouco que levamos non solamente de partido, que non levamos nada, sino desde o momento que estamos en Santiago, a verdade é que se ve moitísimo máis ambiente que nos últimos partidos do Celta Deportivo Celta, non? O sea que sí que é un partido de rivalidade auténtica, non? Aí vemos a Arsenio. Estamos co adestrador do Deportivo da Coruña, Arsenio Iglesias, como un incidente inesperado este apagón, non? Hombre, claro, nadie podía pensar, pero sempre é posible que isto pase, non? Calquer avería, calquer circunstancia que se pode dar por aí, pois non sei, no transformador ou en algún sitio, pois trae como consecuencia un apagón. Entonces non será nin a primeira nin a última vez, non? Como pode influir isto no partido que se vai a levar a cabo posteriormente? Pois mire, ese é o que nos falta por saber. Usted estará ao tanto, eu tamén,
e despois podemos xulgalo a nosa maneira, non? Eu supoño bueno, que non é bonito, que non é agradable, a xente sale mentalizada, sale no seu punto, e aí, pois, agora, pois, andan como Dios quere, aí. Toda a labor de mentalización que se fai nos minutos previos ao partido podese perder con unha cousa destas, non? Si, no, de feito, pérdese, claro, pérdese porque a xente queda un pouco desencantada por esta circunstancia, non? Vai ser difícil que podan volver a concentrarse como estaban fai media hora, por exemplo. Non sei. Non sei na medida en que podían estar, na medida en que podían funcionar, e no que pode vir, isto non o sei, claro. Eu espero que estén capacitados para sobrepoñerse rapidamente, claro. Gracias, Anselmo. Esperemos que non se produza máis incidentes neste encontro. Compostela Deportivo, quinta xornada de Liga. Vela aí vai o lanzamento de Donato. Toño Castro que toca. Atención a ese balón, como loita Christensen con Jukic. Ten que forzar o serbio a perna, entregar a Boro. O lanzamento xa sobre a portería de Iru. Atención a Julio Salinas, balón que toca con dificultades Iru. A primeira oportunidade clara do encontro, minuto 7 deste partido. Viron vostedes como tocou Salinas con dificultades e salvou o gardameta local. Balón para Nacho. Insiste o Compostela. Segue Nacho, marcado por Xosé Ramón. Ollo a Nacho que busca desmarque. Nacho quixo buscar a Christensen, buscando o lanzamento pechado, seguramente moi cerrado. Vela aí vai, ollo ese balón, rexeitou Iru, pero Nando recupera pro Deportivo. Busca a parede, Fabiano moi atento, Xosé Fran movendo o balón, Bebeto, vela aí vai Bebeto, Nando, Fran de primeira xogando agora o Deportivo, centro, e o rexeitamento de Bellido. Nando, moi longo lanzamento de Nando, buscaba a Julio Salinas, pero o balón foi botado moi longo e acabou perdéndose pola liña de portería. Galdames non puido controlar o balón, agora sí Boro. Bebeto buscando desmarque, Bebeto, ollo a Bebeto que ben se vai Bebeto, atención a Bebeto que vai buscar a Salinas, Iru tocou e rexeitou Bellido a continuación. A oportunidade clara Xosé Ramón movendo a pelota moi ben para o seu irmán Fran. Atención, posición correcta, Xulio Salinas fora. O disparo de Salinas que se quedou con ese balón directamente fora, minuto 36 da primeira metade. A xogada en profundidade, posición correcta de Christensen, Canales. Pero aí vai Xosé Ramón buscando axuda. Iru que toca, atención a Nando, balón solto, cabezada, gol do Deportivo. Gol de Julio Salinas, ainda que estaba fora de xogo. A indicacións do xuiz de liña, reclamará Julio Salinas, pero o árbitro que primeiramente indicou co seu brazo centro do campo, o vela a bandeira ergueita do seu auxiliar, indicou posición antirreglamentaria. Había un solamente do xogador, quizáis dai, porque Iru, unha vez que rexeitou, quedou máis adiante que os xogadores deportivistas, co cal solamente había un defensa, un home do Compostela entre a liña de portería e o xogador que rematou Julio Salinas. Pero vimos ver a repetición, a ver como se concreta esta acción. Nando centra, toca ademais, estaba Julio Salinas, pero petou nun xogador contrario. Todos os hitos para o xuiz de liña estaba Julio Salinas co seu marcador, solamente había un contrario, non dous, ata a liña da portería e o gol que non sube ao marcador. Velaí a Xosé Ramón, Fran e Xosé Ramón querendo xogar. Nacho entra, o árbitro que deixa seguir o xogo. Fran, posición correcta de Salinas, vai chegar Julio Salinas, insiste Salinas, ás mans de Iru. Entregou o balón o gardameta compostelanista. Fran que se doe cando o árbitro Andrada Sasurmenti asubía o remate dos primeiros 45 minutos. Todo disposto para o comezo da segunda metade. Vai botar de centro nestes momentos o Deportivo. Circunstancias anómalas que impidan ver un bo espectáculo do fútbol galego. Atención, Julio Salinas, posición regulamentaria segundo o árbitro. Bebeto, moi longo lanzamento, pode chegar ainda Bebeto ese balón, pero xa está organizada a defensa composteladista. Recarte, disparo de Recarte. A rentes do pau, hai que ver como tivo que meter a man Iru para nós. Lixeiramente tocou ese balón para o árbitro, non, por lo tanto, lanzamento de portería. Hai
demolación repetida. Que lanzamento axustado. Non, parece que non. Ondopau traveseiro da portería local. Lanzamento impecable, minuto 1 da segunda metade. Autor dese lanzamento, López Recarte. Aí está xogando Compostela Christensen. Buscando centro Christensen. O remate entre Lecumberri e Recarte e Canales. Perdeu o primeiro encontro 0-2 fronte a Real Sociedade. Gañou fronte a Valladolid por 1-0. Bebeto, aí está Bebeto. Disparo, gol! Marcou Bebeto na primeira oportunidade clara que tivo o xogador brasileiro internacional do Deportivo. Minuto 20 da segunda metade. Compostela 0, Deportivo 1. O gol de Bebeto e os xiareiros do Deportivo celebrando nas bancadas este gol de Bebeto. Impecable Ondopau, pegadiño a pau o lanzamento de Roberto Gama de Oliveira. Ven aí. Caja de Madrid ofrece la repetición de este gol. Lonxe do alcance do gardameta Iru. Deixaron de un par de metros e Bebeto non perdou. Porque ten que buscar tamén agora Yuki, que entra polo centro do campo. Pero aí vai axudando Donato, Christensen. Atención, que falla parede. Está Jukic a piques de colarse. A intervención con cartón amarelo seguramente. Cartón amarelo para Villena por derrubar a Jukic, que facía parede con Bebeto de maneira realmente importante. Unha xogada que temos oportunidade de ver repetida. Jukic buscaba o desmarque e Villena fixo unha xogada que a piques estivo de supoñer a súa expulsión. O árbitro entendeu que a sanción simplemente era propia de un cartón amarelo, pero Mentras o Deportivo agarda a que se lance a falta para facer a súa primeira sustitución. Será Manjarín quen entre no campo ocupando a praza de José Ramón. Por aí está Bebeto buscando disparo directo por riba da porta de Iro, que non está moi satisfeito da situación dos seus compañeiros na zaga. José Ramón, que vai ser sustituído por Manjarín, minuto 26 da segunda metade. Aí temos a Manjarín. As impresións de José Ramón, que deixou o seu posto para que entre Manjarín na punta de ataque do Deportivo. Segundo relevo agora no Deportivo, Aldana, que entra en sustitución de Fran. Aí o temos ao capitán, que entrega o brazal ao seu compañeiro Aldana. Nacho. Axuda Fabiano a Nacho, que quería facer a parede, recupera no rebote. Fabiano, Nacho, posición correcta, atención a ese centro. Balón pasado, remate por riba da portería de Christensen. Tocou Moure e Christensen cabeceou alto. Aí está, Moure que toca e o balón era moi difícil porque tiña que saltar Moure, moi ben Moure aí, e pode afianzar a súa posición privilexiada con 2 puntos e 2 positivos de rematar o encontro. 38 minutos, atención a ese balón en profundidade. Salinas, Bebeto que rexeitou, balón solto, Aldana, Iru a córner, salvou o lanzamento de Adolfo Aldana. Minuto 38 da segunda metade. Aí está a intervención de Iru ante Salinas e logo ante Aldana. En dúas ocasións Iru, Aitor Iru, tivo que salvalo Compostela dese ataque deportivista. Non hai presa agora para o lanzamento. Bebeto reclamando que se retire un obxecto do terreo de xogo. Entrega aos obxectos e di que lle poden pegar na cabeza. Pobre, que lle está reclamando Nacho tamén a Bebeto que non se vaya da lingua. E agora entrada Sasurmendi, que acode a banda para falar co delegado, o señor Asorei, para
para que no se reproduzcan estos incidentes. Los únicos incidentes que hubo en este encuentro. Ahí tenemos los xereiros, evidentemente hay que animar, pero no llegar a estos extremos. Pero ahí está balón solto, saltou Aldana. 47 casi, xa da segunda metade. O árbitro deixa seguir o xogo final. Compostela 0, Deportivo 1. Afianza a súa posición o Deportivo con 5 positivos e 9 puntos. Compostela 3 menos 3. Aí temos o marcador, as bancadas, os seguidores deportivistas satisfeitos con este marcador de excepción na parroquia compostelanista. Salinas, en cuanto al partido, ¿cómo lo viste? ¿Ha sido difícil superar a este Compostela? No, ha sido complicado, ¿no? Yo creo que con este gol, si hubiésemos marcado la primera parte, hubiésemos jugado con mucha más tranquilidad. El Compostela se hubiese tenido que abrir y hubiésemos marcado más goles, ¿no? Pero yo creo que ellos, aunque días antes del partido decían que no, yo creo que se conformaban con el empate, han ido a buscarlo pero bueno, por ocasiones yo creo que mereció la victoria. Entonces, los peores apuros que pasasteis fueron precisamente cuando ellos encajaron el gol, ¿no? Sí, sobre todo en un remate de cabeza que ha sacado muy bien Juan, ¿no? Ha sido, creo que, el único apuro que hemos pasado. Gracias, Julio. Bueno, pues así fueron as cousas. Bebeto que sae a gol por partido de Liga. Tras Bebeto, pues prácticamente... Gracias. Estamos ahora con o goleador da noite, con Bebeto. Bebeto moi feliz, un gol máis e unha victoria máis para o Deportivo, ¿no? Sim, foi muito importante, não? Eu penso que chegou muito pouco arriba o balão e praticamente tive duas oportunidades durante o partido. O Compostela, muito pouco, não? Echouse ben atrás e deu muy poucas oportunidades de xogar en ataque. Ele teve também a oportunidade de poderia ter ganho o partido também, o Compostela. O Canales disse numa defesa que eu penso que para mim foi a clave do partido. Gracias, Bebeto. Bueno, deixámoslo xa, señores e señores. Lembren o marcador: Compostela 0, Deportivo 1. Pero imos volver despois de unha pausa para as noticias na Televisión de Galicia. Logo de 5 minutos de noticias estaremos de novo en San Lázaro cun grande dispositivo para chegarnos aos protagonistas deste derbi Compostela Deportivo. Saúdos e boas noites, ata dentro de uns minutos.